E agora estamos aquí en Villagarcía, no mercado, nos encantan os mercados e as feiras, é algo moi galego. Que é o que máis te gusta comprar as ferias? Unas feiras, calquer cousa que non valga pa nada. Unha viaxe gustame o programa. Hai alguén que está organizando isto, verdad? Gusta a idea de non saber a onde vou, nin a que vou, nin o que vou facer. Pregunto tamén, pero ninguén me di nada. Unha viaxe sempre resulta Que non é habitual cando viaxamos. moi interesante, a verdad. A vida é sempre aprender. Cada día, algo novo. Este é un programa que vexo para pasar en familia, para pasalo ben. Que é unha experiencia única, é que se aprenden moitas cousas, coñécese moita xente, cultura, vamos. Quen vai ser o primeiro valiente en subir? E isto? Oi, que sorpresa! Algún de viaxe. Nenos, mirade! Sí, Que é esa? Espérate que me poño nervioso. Non sabemos moi ben onde nos quere levar. Haberá que facer as maletas. Veñen novos ollares a estas bellas terras. Pero que diga eu, son cabezón, etcétera, etcétera, etcétera. Pero ao final viñemos, non? O sea, Todo o que poidades ver ou escoitar será decisivo nesta viaxe. Era toda sorpresa e gustoume moito. Ao principio casi me dá un ataque. Espérame calquera cousa. Perdón, é a primeira vez que veñen, non? Estamos incluso con overbooking, non temos máis tickets. Eu preferiría quedarme unha semana a velo ben e non volver máis. Temos que ir percorrendo a cidade, nos vamos tomando nota e aprendendo porque depois empezamos a estar 10 preguntas. Estou moi emocionada. Non sabes onde imos? Non, non todos os días podes disparar a tua familia. Non sei onde iremos, eu só sei que vou a comer ben en Galicia e que vou a disfrutar coa miña familia. Igual vamos con a selva ou quen sabe para onde. Non sabéis lo que vais a hacer conmigo, me acompañáis? Listo, ya! Prestade moitísima atención a todo o que acontece ao vosso redor. hasta aí me sorprendeu. Pensei que iba a ser un poquito máis xamentarios. Non iba a decir rácaros, pero un poquinho menos desprendidos. Hoxe non podedes caita así. Eso é o público familiar, poder chegar a todo o público. Estou descubrindo unha parte de Galicia que me entusiasma. Din que teño un pouco de mala hostia. Viticultura, Sandra, viticultura. Moitas cousas para un pazo só. Viva o Ribeiro, vai por riba da vía. Dá ganas de salir un poquinho máis da casa, non, mamá? Eu teña que decir algo tamén. Sí? Todo. Unha viaxe sempre resulta fascinante. Descubrir novos lugares é unha maneira reconfortante de sentirnos máis libres. Cando viaxamos por Galicia, forxamos fermosas lembranzas que nos vencellan por sempre ao noso lugar de destino. Unha viaxe, unha familia e unha inesquecible fin de semana. Aquí comeza Álbum de Viaxe. Hai quen dixo que mo explicaron, o esquecín, o vin, o entendín e o fixen, o aprendín. Nos vemos na tele.